Bien, buenas tardes a todos, o buenos días, depende del continente. Estamos ya enfocando a primeira semana deste sexto mes do ano. Agradecer aos amigos de Montevideo, pero seguro que sí. E un abrazo a Filgueira, David Carballo, que a vexo en pantalla, en Brasil, Francisco Javier Piñeiro Garrido, María Eco. Tamén un abrazo, como dixen, a Fran, desde o centro de Lisboa, Álvaro Moreira, que si está, o noso amigo e tu hijazos está en el mejor de los puestos, querido Fran. Bueno, tamén, sobre todo, a situación sanitaria que está vivindo en América, que entendo que cando se descompón toda a reacción do corpo humano a un virus descoñecido, que o que fai tamén dentro da liña de evolución a mellora. Tuvo algunos problemas previos, ou é unha persona con enfermedades crónicas, unha persona con enfermedade respiratoria de Sevilla, tamén a Unión de Sociedades Galegas de Cataluña. Este é un virus moi antigo, que ten máis de 4.500 días de edad, dos 616 fallecidos en Galicia, son 81,4,5. Esta pandemia que estamos a vivir está afectando a todos os galegos do mundo, de aí que manteñamos un contacto permanente con todos eles. Nestes últimos meses é a terceira ocasión en que o presidente e tamén eu como secretario xeral establecemos ese contacto directo. Europa, igual que España, está nunha situación máis favorable, camiñando no sentido positivo, pero todos os galegos que temos en América neste momento están vivindo os momentos máis intensos e, por lo tanto, creo que temos que estar máis que nunca cerca deles.